rock the jukebox. Wanna hear Santi, moi boas. Hola, boas, que tal? Todo ben? Todo ben, Estamos afortunadamente. aquí en Pirotecnias López en Brión. Vimos aquí a que nos expliques un pouco as normativas que tedes que cumplir nunha pirotecnia como esta. Sí, a pirotecnia é unha actividade tremendamente regulada. Neste complexo temos, digamos, tres espacios diferenciados. Empezamos polo taller. Vamos a empezar polo taller. Vamos lá. Santi, que temos nesta sala de aquí? Pois nesta sala aquí, nesta dependencia, é na que está o secado da pólvora, non? É unha caseta que está totalmente limpa, donde temos un termómetro no cal vemos a temperatura da dependencia. E isto concreto é o que abre as bolsas nas que van os foguetes. Están separados en casetas a certa distancia unhas de outras. Isto por que é así? Porque a primeira norma clave que marca o Reglamento de Artículos Pirotécnicos e Cartuchería é as distancias. O que marca a distancia é o número de kilos que hai en cada dependencia. Entón, en función dese número de kilos, afecta o resto das casetas entre sí. A distribución o que trata é de minimizar o risco e minimizar os efectos. Este outro tipo de pólvora, aínda que a cor é a mesma negra, son dúas pólvoras totalmente diferentes, e aquí este compañeiro o que está collendo é a pólvora en cantidades pequenas para levar o proceso de fabricación. Aquí, concretamente, pois agora está facendo a carga de subidas, que son os motores dos foguetes. Unha vez feito, deposítase Nese tubo que o que fai é botalo fora da dependencia de traballo. Entón, a persoa que está traballando solo ten a composición que vai gastando e os artificios están fora. Esta compañera o que está facendo é enchendo os cartuchos da mezcla detonante. Está poñendo ya a mecha correspondente para que o artificio faga a escala, vamos. Este é un dos almacéns das, digamos, composicións que temos aquí. Sabedes que está en recipientes pequenos o que sería a composición detonante. Entón, esta é a zona máis perigosa. Nesta caseta facemos a mezcla e se traslada ao almacén. Santi, tal como tedes todo aquí de ordenadiño, aquí un séntese máis que seguro, Bueno, nós procuramos traballar na seguridade. Ao final somos unha familia traballando na pirotecnia e tanto buscamos a seguridade nosa dos que estamos aquí traballando como a seguridade dos veciños. Bueno, que vos pensabades